Unha mágoa, ao final no desconto, quedaban 30 segundos do desconto. Tivemos unha segunda parte na que disfrutamos de ocasións claras. A primeira, pois, elas foron superiores, pero na segunda nos estuvemos arriba, estuvemos xogando no seu campo. E ao final, bueno, o fútbol é así, o físico tamén nos baixou, non? Estás defendendo 70 minutos, os últimos 10, pois, elas viñeronse máis arriba. E ao final, bueno, cun penalti e bastesen con 0 puntos, non? Como decía, non, unha mágoa, estás fastidiada porque ao final estás traballando durante 80 minutos para que ao final, pois, unha xogada aislada, un penalti, che quite, bueno, pois as opcións, ao final sabíamos que Cataluña era superior e pois sacar un punto contra ela sería algo moi positivo, non? Pero bueno, despois de ver o partido, de vivilo, de estar máis frío, que nada que reprocharlle ás nenas, o sea, fixeron un traballo increíble, o que tiñamos de guión, pois aguantar, estar un pouquiño máis atrás e ter as nosas ocasións, e o esforzo, pois, o 100%, o sea, que moi contenta cas nenas, moi contenta co equipo. O único, pois, bueno, cousas que pasan no fútbol, non? O que lles dixen ao acabar é que elas teñen que estar contentas do traballo que fixeron, que non pasa nada, e Cataluña, que estivemos plantando cara, que estivemos aí, son cousas que pasan no fútbol e que borrón e conta nova, non? Mañán temos que ganar frente a Aragón e, bueno, sin ter a presión, porque ao final sempre a presión, pois, é como un arma de doble filo, pero, bueno, hai a gañarlle a Aragón e esperar seguir tendo opcións para na segunda fase.